Xuven Lugo abrirá o vindeiro día 5 de decembro as súas portas ás familias que desexen gozar do seu tempo de lecer durante a Ponte da Constitución e as festas do Nadal. A Deputación de Lugo acollía este venres a presentación da nova edición deste auténtico parque de atraccións que unha vez máis se instalará no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Conseguimos ser eso, non? Un evento importante xa non no ámbito de lecer, senón no ámbito social. Gracias ao Concello da Deputación hai 2 días completamente gratuitos na que todos os nenos da cidade e da provincia poden asistir ao Xuven Lugo. Este ano serán o día 13 e o día 20. O día 13 será o día adicado á Deputación Provincial de Lugo e o día 20 será o día adicado ao Concello de Lugo. Na pasada edición, preto de 20.000 persoas divertíronse en Xuven Lugo, que este ano, para cumprir cos desexos da rapazada, presenta novas atraccións mecánicas, xogos e hinchables de gran formato. Que se acheguen a Xuven Lugo nestes días, como fixeron ao longo de todos estes anos, desexar tamén, como dicía Rubén, pues que siga vindo esa cifra de nenos e nenas a disfrutar e pola nosa parte, pola parte da Vicepresidencia da Deputación, que a colaboración ca área de cultura do Concello, a nosa colaboración con Rubén tela asegurada para seguir axudando a que teñan ese espazo de lecer no Nadal. Xuven Lugo permanecerá aberto en horario de tarde ata o día 4 de xaneiro.